Os socialistas de Rianxo non ocultan a súa preocupación ante o incumprimento dos prazos legais no procedemento de aprobación da Conta Xeral de 2023. Consideran que esta situación podería ter graves consecuencias para o Concello, incluindo a posible perda de subvencións. É un mero trámite, simplemente a convocatoria da Comisión Especial de Contas para dar ese trámite formal ao cierre do exercicio 23 e a consecuencia de non facelo en tempo e forma é esa, que se van a perder unha serie de subvencións que son vitales para Rianxo, para desenvolver os seus proxectos e para a xestión administrativa do propio Concello. É dicir, pero é unha situación que xa vimos advertindo no último, é dicir, a oposición non pode cargar con esa responsabilidade que nos quere transmitir Julián Bustelo dicindo que se non se aproba ou se non se convoca é a responsabilidade da oposición. Non, a responsabilidade é do alcalde non facer os trámites en tempo e forma, e iso que lle reclamamos ao Partido Socialista. Dende o PSOE levan máis de 3 meses solicitando a documentación necesaria para analizar a conta xeral. Sen embargo, denuncian que non lles foi facilitada nun prazo razoable de tempo, dificultando así o labor de control por parte da oposición e en detrimento da transparencia municipal. Ao longo desta finalización de ano de 2024 reclamando unha serie de documentación e xa lle transmitimos tamén ao grupo de goberno de que necesitamos tempo para poder facer ese traballo de oposición e fiscalizar ese ano 2023 e xa non tuvemos ocasión cando se presentou o informe de liquidación en novembro, donde apenas tuvemos 48 horas para desglosar esa documentación extensa que se nos entrega xa ca complicidade que supón o análisis contable, e ora vemos que por a deixadez do alcalde e a convocatoria desta comisión informativa con 5 días solo de marxe para poder facer o análisis dunha documentación extensísima onde hai máis de 500 follas, é absolutamente inviable para poder desempeñar a nosa labor de oposición e informar a veciñanza de como está funcionando o Concello de Rianxo, e iso é o que lle temos que reclamar ao propio Concello. O Grupo Socialista entende que estes incumprimentos reflicten non só unha falla de respeto cara á oposición, senón tamén cara a todos os rianxeiros, xa que pode afectar moi negativamente o futuro do Concello.